O Galicia Foro Empresarial naceu para unir a todos os empresarios da Ría da Arousa nunha plataforma na que poder compartir experiencias e mellorar as súas compañías. Continuando con este obxectivo, o Galicia Foro Empresarial celebrou en Vilagarcía a conferencia Xestionar a ilusión para vivir e non só para sobrevivir, centrada en recuperar o optimismo do sector. O que queremos transmitir é a sociedade da Ría, porque aquí estamos en Vilagarcía, pero realmente queremos representar as empresas que están na Ría e a sociedade da Ría, o optimismo e as ganas de vivir e as ganas de moverse por encima das circunstancias. As circunstancias son difíciles, habrá que facer esfuerzos extraordinarios, pero estar sempre con optimismo e ver que podemos conseguir en positivo. En negativo todo vai para baixo. Entonces, hai malos tempos, de acordo. Que podemos facer? Poñerlle alegría á vida, poñerlle optimismo. Eso é o que queremos conseguir. Numerosos empresarios se deron cita nunha conferencia que buscou animar o sector nun momento tan delicado, especialmente polas consecuencias da guerra en Ucraína. Bueno, eso é unha consecuencia. O que pasa que en este momento os empresarios valen para algo. E os empresarios valen para decir que reparten traballo, reparten bienestar social, e para eso estamos os empresarios, para improvisar cando as cousas non están previstas no programa de cada día. Chámase que sempre parece un cisne negro, non? Este é o noso cisne negro deste ano. Pero cada pouco temos un cisne negro. A conferencia estivo encabezada polo prestixioso asesor Emilio Duró. O relator centrou a súa exposición na capacidade que teñen que ter as persoas en afrontar os cambios con ilusión e alegría. Al final el cambio es algo bueno, el hacer cosas nuevas es algo bueno, el conseguir nuevos retos es algo bueno. De verdad que vivimos mejor que nunca. Las sociedades occidentales tenemos algo que no habíamos soñado nunca y creo que quizá no somos capaces de valorarlo. Entonces, repito, cuando hemos hecho estudios sobre el mundo futuro, que siempre nos equivocamos, vemos que hace falta conocimientos, estudios seguro, pero vemos que aparte de los conocimientos, como los conocimientos cambian tan rápido, será muy importante tu forma de afrontar la vida. Por eso hay gente que haga lo que haga, lo tira para adelante, y gente que haga lo que haga, pues lo hunde, ¿no? Y esto va a ser un pouco el contenido. O relator desexou que tras a conferencia os empresarios saísen coa ilusión recuperada por vivir os seus soños, sinalando ademais que loiten por conseguir a súa mellor versión.